Siguiente, Roque. Rede de sumidoiros da Rúa Arcade. Desde Terra Galega presentamos por 2 veces no registro do Concello reclamacións polos atascos ocorridos na rede de sumidoiros en locais comerciais e casas particulares da Rúa Arcade de Mil. As 2 veces contestóusenos de palabra que o Concello só se facía cargo dos atascos paralelos ás vivendas e os perpendiculares eran responsabilidade dos usuarios. Medida que non consideramos lógica, pois os usuarios deberían ser responsables na súa propiedade e non nas beirarrúas, as cales son competencia municipal. Da forma que actúa o Concello é complicado o arranxo aos vecinos, xa que terían que levantar as beirarrúas para solucionar os atascos. En outros concellos este mantemento corresponde á empresa que presta dito de servicio. Por este motivo solicitamos ao Concello que cambie estas premisas e solucione os problemas canto antes. A contratación do servicio da empresa está feita por gobernos anteriores ao noso e recollen o que é a conexión e a conducción e o resto lle pertence a particulares. Se pode cambiar, se trae unha iniciativa, pero bueno, eu consultei máis concellos e tamén os particulares cando hai atascos fora da conducción están pagando. É cuestión de máis servicios, máis impostos, se se crea oportuno, pois eu sei que hai lugares que se está afectando directamente, pero que moitos atascos eu creo que están producindo incluso dentro da conducción, polo que nos di a empresa. Se eu non digo o último, que o último son os presentes que digo os anteriores, que estaban ben a nacer. Está así a contratación coa empresa, como outros concellos tamén. Xa sei que hai outros que digo que incluyen